Diferencia se no moño de trigo en que a pedra do moño de millo é de Galicia e a pedra do moño de trigo ven de Francia. O millo metías aquí, caí aquí, esta pedra ao girar vai que esto vibre, o millo cae aquí e a farinha sale por aquí. Esta pedra gira sobre un eixe que leva do medio hacia abaixo, como un rodicio. Entonces a auga pasa por abaixo, dá o rodicio e fai que esta pedra gire. ¿Tenéis alguna pregunta? ¿Queréis saber algo? Bueno, esto era todo una familia privada. Eran dos familias que había encima, eran que llevaban esto. Por cada becado de farina que movían, cobraban una maquía. Una maquía era cobrar en especia, era un poco más con casi dos puñados o tres, más o menos. Aquí era maquia, aquí era maquia. Era Mira, ¿y por qué amo a moa de trigo viña de Francia? Porque era o muño de millo é muño negreiro. É o muño de trigo é muño albeiro. Albeiro ven do latín blanco e negreiro de negro. Entonces o color que llenaba o desgaste da pedra a farinha era máis blanco que o que llenaba de millo. Entonces era unha pedra máis blanca, máis suave e máis dura, que esa pedra aquí non había. Algumas veces vinha tamén de Portugal, pero maioritariamente de Francia. Então este que é de trigo, de millo? De millo. Este é de millo. O sea, originalmente estes moinhos eran todos de... De millo, ¿no? No, normalmente cuando cambias así en los pueblos y tal, los niños tenían todos la misma pedra. Había un pemillo, otro para trigo, para pedra, eran dos. Pero aquí como trabajaban con la industria, aquí tenían 7 niños y 3 batanos. Entonces como trabajaban con la industria, pues traían las pedras en otro sitio. Bueno, viene pasando por aquí. Esto es un batán. Servían para tupir las mantas de lana. Las mantas traíanlas aquí y habían paradas como redes. Collían los dedos por ellas. Entonces aquí lo que hacían era lavarlas y meterlas aquí. Durante un proceso entre 24 y 30 horas era o que levaba a tupir unha manta, dependendo se era de ovella nova ou de ovella vella, porque según a edad da ovella, a lana era máis dura ou máis blanda, e levaba máis ou menos tempo tupila. Esto que fixe no go pé era o que faría algo, agora algo ainda non chega a vir por aquí, claro. Entón fa algo go pé. Algo baixaba por ali, daba nestas aspas e iba girando isto. Pero se ten que ter boa forza, non? Non, onde forza leva porque xa ten aquí a costa, ten un viño moito caudal, eh? Sí, sí. O caudal es que están aí, tiña falta de vir cheo. Bueno, ese de aí do medio é o máis vello, terá sobre uns 150 anos. Sí. Entonces, a manta xa viña feita, non? Aquí. Sí, a manta xa viña do telar. Viña do telar, non? Bueno, o conxunto todo, os primeiros datos que hai deles son do 1753, pararon de funcionar no 1969, houve un parón, pararon de funcionar parte deles, pararon, creo que foron 4 moinhos e un batán. E despois, a que parou finalmente no 73, pararon todos a funcionar. Como empezaba a verse a outros cursos, telares era máis preciso e todo, xa nos traía lá no batán e nada. Pero para o liño non era isto entón? Non. Ah, o liño, vin, non sei, eu nunca vin, cae un batán en Portugal, o liño, pero non é como este. A mí dixeron que era plano, e que lle pegaban un plano. O liño asocia-se moitas veces con isto,
porque se mollaba na beira do río, tiña xa mollo na beira do río. Pero se posa aí liño, o que se desfai é a palla do liño, o que ven sendo a estopa, que se chama, eso aquí desfaise todo, e queda todo desfeito, non queda liño. Pasa que mazaba sen eiras tamén, tiña xa mollo na beira do río, despois mazaba sen eiras e mazaba sen plano. Tiña que ser un sitio plano, porque se mazaba así como está aquí, desfacíalo todo. Entón, tín que hai un batán en Portugal que era así plano, que era como este, tiña un rodillo, pero en vez de ter así, tiña unha parte plana e outra plana, que iba, subía e baixaba. Era eu non sei que non vinha. Si, sí, si, sí, eu vim. A parte de arriba ten unha especie de, como de goma, sí. E entón o que fai é o eixo, en vez de moverse como este en este lateral, sí. Móvese de aquí ao baixo. Ten unha roda aquí, que vai movéndose co eixo este, vai movendo a roda e vai pegándolle aquí no extremo e vai tal. E entón o liño o metes durante 20 días, un mes, ten que estar sumersido no río, na agua do río. E os quitan en, como se chama, mazos. E entón eses mazos son os que meten aí e van machacando. Bueno, e despois, esa é unha pregunta. O sea, é un sistema distinto. A madeira, todo a madeira do roble, menos o eixo, el prodicio, que son de pino. Porque era o pino é unha madeira que aguanta, estando seca e mollada así varias veces, aguanta pouco, pero estando sempre mollado, é a madeira que máis aguanta, hincha, e esa madeira aguanta hinchada pois moitos anos. Digo, se que se ten 150 anos, é pois o roble sí que vai desfeito, pero o eixo mirado como está, que está. Pero a manta non se ponía logo? Aí dentro. E ao mover... Claro, mazaba aí. E o outro tipo de batán utilizabase tamén para ferrerías? No, o que se utiliza para ferrerías é parecido a isto. É parecido a isto? Esto é moi parecido a isto, das ferrerías. É moi, moi parecido a isto. Bueno, pois eu... Onde era? Non sei. Taramundi. En Taramundi, sí. Un que hai ali é de... En Taramundi hai un destes e hai un dos ferreiros. Os ferreiros? Sí. Que é o de... Sí, é partido isto. En Taramundi é máis partido isto. Sí. Bueno, estades no año, isto pertenece a Zas, estades no concello de Zas. Estas torres empezaron a construir no 1480. Pertenciu a familia Riobó. Esta familia non tiña título nobiliario ningún. Como conseguiu ter todo isto? Isto foi porque houve unha batalla en Corcubión, donde os Riobó, que eran vasallos dos condes de Altamira, un deles morreu defendendo a un Altamira. Entón, en compensación por esa morte, unha Altamira casouse con un Riobó, o sea, quen tiña o poder era ela, que era unha tal Berenguela Sánchez de Moscoso. A partir dese matrimonio empezouse a construir todo isto. Empezaron a construir pola Torre Norte, que é a torre que está alá. Despois construíron o Corpo Central e despois a Torre Sur. Entre unha torre e a outra hai 200 anos de diferencia. Eles foron construindo según iba aumentando a familia, iba lle quedando... Os que patean arriba son outros visitantes. Xa, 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 xa,
Pois, entre eso que vos decía, entre unha torre e outra, hai 200 anos de diferencia, e construíron a torre, o corpo central e a torre sur, foron construindo según foron aumentando a familia, porque naquela época, non sei se sabedes, que os matrimonios eran arreglados, sempre un rico se iba a casar con un rico, nunca un pobre se iba a casar con un rico, e ademais había matrimonios con moitísimos fillos. O peculiar deste pazo é que sempre viviu a mesma familia. E aquí houve un matrimonio que chegou a ter 16 fillos. Entón, sobre claro que o espacio foi selle quedando pequeno. Ben, foron pasando os anos, eses matrimonios arreglados que vos decía antes, pois o que facían era traer máis riquezas á familia, máis pazos, máis propiedades, a máis terras. Eles vivían de... Quedavos aquela sala dali, unha sala que hai aparte que está dedicada á Costa da Morte. Eles vivían de rentas, todo o que estaba ao seu alrededor e máis eran propiedades de pazo. Os campesinos traballaban as terras e deixaban de traballar as terras, entón dabanlle rentas por deixarlle traballar esas terras. Foron pasando os anos, como foron traendo máis riquezas á familia, os dueños foronse marchando para as grandes capitales, porque ainda hoxe é máis fácil a vida na capital para canto máis naqueles anos. Entón foronse para Santiago, para Vigo e para Madrid, que é onde están os dueños que lle venderon este pazo a Diputación. Eran tres irmáns, parece ser que queda un solo, se non falleciu tamén, e viven ali en Madrid. E o resto dos familiares pois andan desperdigados aí polo mundo. O pazo divídese en tres partes, a parte de abaixo, a do medio e a de arriba. O que se pode ver é a parte de abaixo e a do medio. As torres están rehabilitadas, pero non teñen nada. Están vacías. Entón, arriba non se sube, porque lle puxeron aí unhas escaleiras medias complicadas que solamente están para que a xente caia por aí abaixo e se esnaquice. Entón, prohibímoslo o paso para arriba. Na parte de abaixo, como en todas as casas das aldeas, as cuadras. Está dedicada a cuadras, a cabanotes e aos fornos. E na parte de arriba estaban as viviendas, estaba a vivienda, estaba a cociña e o resto das habitacións. Agora está como museo, porque a familia, porque hai moita xente que ven aquí, di que é unha pena que non se restaurara para un hotel rural. Pero claro, a familia puxo a condición, cando o vendiu, de que se restaurara para dar a coñecer a familia. Entón, para iso está. Explica un poquinho a familia que viviu aquí, hai incluso trozos de testamentos reales, porque a familia en Madrid conserva un archivo con moitísima información, que de onde sacaron os que restauraron este pazo, sacaron esa información do archivo da familia, que incluso a Diputación quixo yo comprar ese archivo, pero non, bueno, parece ser que non chegaron a acordo. As fotos que hai colgadas pelo pazo son fotos daquela época, son fotos reales, non son pinturas, son fotos reales. O pazo, despois, unha vez que os dueños marcharon para as grandes capitales, quedou como unha residencia de veraneo. Viñan a finales de agosto, principios de setembro, a cobrar as rentas e aproveitaban para pasar aquí o verán. Nunha desas visitas sacaron unha foto, que é aquela que está ali. Despois está arriba, en grande, explícavos quen é quen, cando naceron, cando morreron, pero, bueno, a grandes rasgos, por as vestimentas, a sequita quen é quen. Non? Os patróns, ainda que pareza que non son estes. Me parece que están aí un pouco encullidos, pero eles devían ser bastante maiores, os pobres. Entón están aí todos. Estes son os patróns. É o fillo, o crego, naquela época o crego mandaba tanto como o dueño do pazo, porque as fillas que non casaban iban para servir o crego. Pa moxas. Pa moxas, non, para servir o crego, que é moi diferente. Despois, os fillos. Filla, outra filla, esta daqui xa é un neto, este é a criada do neno, este é outra filla, e estes daqui eran os villarraíño, que eran os que lle conservaban o pazo cando eles estaban fora. Se conocedes algo en Baio, a farmacia de Baio, eran os familiares deste señor, dos villarraíño, que eran os que lle cuidaban o pazo. Bueno, despois xa eles xa prácticamente xa non viñan tampouco de verán, e a partir dos anos 60, bueno, os apoderados tamén foron morrendo, foron desentendéndose, e a partir dos anos 60, o pazo quedou destruído, ou seja, quedou abandonado. E desde os 60 hasta o 98, que o comprou a Diputación, pois non se conservou nada. Ou seja, o todo que ides ver no pazo, bueno, menos as pedras sí que son orixinais, están onde estaban colocadas, non as moveron. E o resto todo comprado. Hai utensilios aí, pero son comprados en anticuarios, porque había paredes nada máis. E as terras? As terras foronlles comprando os campesinos poquinho a pouco e despois o resto non conservaron. A Diputación comproulle o pazo, comprou a horta de atrás, que é inmensa, e esa finca toda alrededor que está cos hórreos.
A iglesia ten algo que ver co Pazo? A iglesia era do Pazo, pero agora é do pueblo. Claro. Era a capilla do pueblo, a capilla de San Ramón do Allo, e hai misas todos os domingos ás 11 da mañá. Pois, e despois, esa finca que está aí ao lado, non sei se me fixaxes, sí, que chega lá á carretera, esa sigue sendo deles. E aí esas casas que vedes aí destruídas, era a escuela, a casa da mestra, e no outro lado, unha das casas dos caseiros que se conservan, as outras derruíronse tamén. E despois desa finca onde están os horros, máis alá ao fondo, cae o lote de castaños, eso sigo sendo deles. E é todo do mismo propietario, dun tal Rafael, que heredou por parte do pai e por parte dun tío que non tuvo fillos. Pero está todo aí, non, aí non ven nadie, abandonado. Bueno, aquí estamos nas cuadras. Nesa sala de aí de atrás, que aí está cerrada, que témola como almacén, aí era, que era por esta porta daqui, entrarías por esta porta, era onde entraban os campesinos co trigo para pagar as rentas. E aí era onde metían o trigo para airealo, para enfriálo. Porque o trigo sube se garda quente, colle o bichinho ese que lle come a farinha e non vale para nada. Entón aí había que airealo. Unha vez ben enfriado, metía na pasola do lado que era a tuya, que era unha sala totalmente tapiada, cerrada, porque era a riqueza do Pazo. Era feita con grandes caixóns de madeira, e entre a madeira e a parede metíanlle cáscara de piñeiro para aislar a humedade. Aquí cabalos, nun principio, despois vacas. Imos pasar por aí e desvelar a bodega. Na bodega hai unha conversación entre os señores do Pazo e o Crego, que queren casar a filla. Era unha época de pobrezas, para casar a filla había que darlle un dote, o futuro marido. Pero os señores non había moito que ofrecerlle ao futuro marido, entón a nai dille, bueno, pois antes de vela mal casada, prefiero meter a monxa. Sí, pero para meter a monxa, ao Crego tamén había que darlle dote. Senón xa querían. En fin, a señoriña quedou solteira, naquela época era unha desgracia quedar solteira, pero non sou unha suerte que tú. Despois imos ver os fornos, e despois unha sala na parte de atrás, onde se explica un poquinho como se vivía antiguamente naquel... Ah, é, así é. Me cago na leche, como eu digo. Subimos para arriba e arriba as habitacións. As habitacións, en cada habitación ides ter motivos expostos diferentes. Ides ver esa foto, ides ver o traxe, ides ver as ferramentas, ides ver a arquitectura, ides ver a que me falta, a construcción do Pazo. E despois chegades á cociña. Na cociña esperades todos, porque aquí abaixo ides todos xuntos. Pero lá arriba, como está todo sin portas, escajallades vos todos. Entón non vos dou arrexuntado. De só dos poucos ainda vos podo arrexuntar. Pero se non vos dou arrexuntado, chegades á cociña e esperades malí. Porque ali hai unha conversación entre unha avoa e unha neta, donde a nena lle pregunta e a avoa lle contesta. É unha conversación moi pequeniña, pero bueno, é interesante porque... Pero está basada nos libros tamén. O imaginario. No, aparecen aí unhas cabezas, a todos a nena, xa está, gracias. A nena pregúntalle como vivían antes, o que comían, como facían, e a abuela contestan. Claro. A típica conversación que había antiguamente nas gareiras, como non había tele, nin había ordenadores, nin PlayStation, nin nada. Falta un animal que se lle mete moito grande, pois non o dominaba, non se domina. Entón, esta era ración diaria. Pasanos como a nós, comemos sí, muito toucinho e temos colesterol. Por cavalo, passa aí. Eu não sei, não estou falando. A conversação de que não quiserem casar a filha, que passa aí, é um sítio bastante pequeno. Que até os homens tinham que ir para abatanar as mantas. Onde melhor o passávamos eram as fiadas, Cando quedábamos as mulleres soas, non nos cansábamos de cantar e de contar contos ata a madrugada. E para fiar, usaban unha roca bella que ainda está tirada no faiado. Pois sí, íamos retorcendo a fibra do liño coas mans ata fiar, enrolando no fuso, sabes? E despois que facían? Tiñamos que coller os novelos, facer madeixas, cocelas con xabrón e cinza de piñeiro para blanquear. Levábamos no río, lavábase, sacábase a cinza, había que secarlo ao sol, e xa quedaba o fío para otear. Pois sí que teñan que traballar só para vestirse. Para vestirmonos.
se só fose iso. E ademais, tiñamos que facer os carros, os arados, os sombreiros e, por suposto, o calzado. Como esas tocas que leva postas? Sí, as tocas que se fan con madeira de ameneiro e bidueiro. Sabes que se facían a medida e non había dúas iguais, porque cada muller decoraba as súas con debuxos e gravados. Facíanas ao seu gusto, que che parece? O que non entendo é como podían andar por aí con elas. Antes de que houvese estradas, para andar polos camiños e polas corredoiras con tanta auga e con tanta lama, non había nada mellor que unhas boas tocas. Pero se nen sequera en baio tiñamos ponte para atravesar o río grande. Pois a verdade é que agora nin nos damos conta destas cousas, sentados, comodamente, no coche de liña. E tamo. Sí, moi ben. Hoxe en día as fillas son un pesadelo, sobre todo cando chega o tempo de casar. Non hai moza que case se non leva un bodote. Pois Alba verá que fazer. A nosa monia xa lle vai pasar o sol pola porta. Podíamos vender algunhas terras. O souto é a metade da seara e é todo o que nos queda. E despois de que habíamos vivido, pazos en terras non vale nada. Señora Madre, vostede que nos aconsella? Este ano a colleita non foi boa, é certo. Haberá que rezar e esperar. Cada ano que pasa, a nosa monia é un ano máis bella. Podíamos tratar cos parcellos, e o que non paguen en gran, que o paguen en canto? Unha dúcia de vacas eu creo que chegaría para... Non sei, non sei. Neste ano de calamidades, unha dúcia de vacas é moito pedir. Non creo que haxa máis de 20 en toda a herdade, descontando as que matou o lobo e as que desapareceron. Unhas desaparicións, por certo, ben misteriosas. Xa, xa. Outra vez o conto do arco vello. Como non vai mandar castigos Deus se andamos con esas idolatrías? Pois os rapaces din que o viro. Estaba deitado na pedra da arca rodeado de serpes. Cortas. Pois afogas un río que dices un 28 ou 30 días. Si. Sí. Nauga. Nauga. Sacas, e se para que fermente, un din que fermente, con refletir. Sacas, estendes e secas. O que está ben seco, unhas pedras como as que hai ali no parque do Seixedo, pedras como esas, por mazas, unhas con as mazas así de gordas de madeira, con mango, non? A masters, o que está amasado, pois espadelas. Unha tabla así, colles o liño así, pois con unha espadela, que é como unha tipo cuchillo. Faiselle así. Acabar de sacarlle a cascarilla toda, pero e solto o mazado. Pero, eso é para quitarle a cascarilla. Exactamente. Pero, eso non é abatanar. No, pero é que... Abatanar é... É o mismo que... É igual que aquí, deme ser con mazas, camán, é... No, sacarlle a cascarilla. Abatanar a lá. No, é que... Eso é, que se decía alá, e alá sempre colle. Ella, pois está de iso. Collábana, e despois cas mazas esas que facían era quen collese. É como cando metes un xersei de lá. Que se caímos o liño cala. Por iso que non, alá, o liño non se batana. O liño cando está, metese na auga, non? Cortase e metese no río. Sí. E despois é que en realidade o liño é a fibra que está por dentro. Sí. Son os pelitos que hai por dentro. Sí. Da coberta. Hai que sacarlle a cascarilla. É a savia, teóricamente. Exactamente. A savia, non é a cascarilla de fora. E despois para que salte esa cascarilla, que ablande, quitala, é cando se lle pega. Pero eso che ten outro nome. Non é abatanar. É abatanar. Eu non chamo abatanar. Eu chamo, digamos, como falíamos nós quando eu nací. Pero con que o batía? Unhas mazas de madeira así grandes, unha en cada man, que envía o liño, unha das pedras que ali non deixe das remes de comer, sí. Estendía o liño, e collías unha maza en cada man, e pim pam, pim pam, pim pam. Pero é anual. Depende
dependendo un pouco da producción que tú veras. Ah, que ali non era producción industrial. E donde decías que había esos batáns? Teóricamente, ali na Costa d'Auga, en Carral, hai un muño que chaman o muño do batán, e enfrente está a casa das teixoeiras, que eran as costureiras, as que facían o... Claro. A fibra. Está en Herbes. En Herbes, sí. Son as acordadeiras. Sí. Entón, o batán viña todo o liño. Ali. Sí, e eu, o liño que fóramos a recoller ali na Ulloa, eu que diste estaba así en mazos. Mollos. Sí, mollos, sí. Atillos. Sí. O sea, na auga, sí. Metidos na auga, con unhas pedras en riba. Claro. Eso retirábase. Sí. Estaban os sepatos de Estella, non sei. Sobre... Sí, dependía un pouco, 15, 20 días, tal. Entón, eso recolhese que por certo cando sai da auga cheira. Buah, que peste. E tal. Eso lévase, o que decía él, sécase, e unha vez que está seco, hai que... Paquitar de casca. Machacar de casca, hai que Pero claro, si tens pouca producción de liño, pois pues, o mellor, distingues con agua man. Pero o proceso da alá é distinto, alá é súa detectiva. Alá xa despois da elaboración. Pero o liño antes de facer o que a fibra, claro, é cando claro. Tens que o batanear este... Pero ese só lo fai alá. No, no, pero como lle outro tipo de... Este batán ah, no, era fibra unha peza fixa, no, no, unha peza no, fixa no, plana completamente. O liño non é colla, lá si. Sabes que iban a facer o do liño, non iban a facer a festa esta, que como está así, en Palas de Rei. En Capela, na Capela, en Palas de Rei. Museo da Capela, está todo o proceso da extracción do liño. E eu colocaba a boa, non sabes, a lei de Xurxo traballaba co liño. E comentou todo o proceso. E non iba o muiño para nada. O liño non. O batán. Decíase, non tear. O sea, sí, pero, esas fibras, pero para chegar aí... Que se peinaba, pero, que se quitaban pelitos. Sí. Eso que dicía, que iba se peinaba dentro. Sí, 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 sí. Después iba con un coso pero para pelos. Romper o que era unha cascarilla. Ah, no, eso mazaba, sí. Mazalo, non o batanal. Mira que no batán se chegaba a manta. No, o batán se chegaba a manta. O batán chega a manta de fibra. Sí. Alá afíase confuso. O sea, traese, lávase. É que leva un proceso. Fundamental ali da alá. Alá leva un proceso, non? Cortase da oreja. E despois metese en agua, se lle quita, se seca. E despois se airea. Sí. Non? Cando está limpa da merda da, sí, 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 da oveja. E despois o que fai é que ti tens como algodóns. Sí. Entón, o que vas facendo? Confuso. Fiando. Fiando. Claro, vas unindo. Colles unha nube de lá. Colles unha nube de lá e vas facendo fío. Claro, vas, e vas enrollando. Cando acabas esa, pones a outra con un nudiño pequeno. E fas... No, eso, alá non sei. Alá non sei. Calle fas nudo. Alá é como algo. Tiene como algo dos pequeninos todos. Sí. O que non fai eso é o... montar por encima de un truí. Como se si fueran os cables, cando sí, pasan os cables. Sí, enróscalos. Entrelazalos. Por eso, cando tives algo de liño, se identifica perfectamente porque ten uns nudiños. Ten uns nudiños. Sí, que donde coincide. Claro, que se monta fa máis gordo. Sí, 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 sí. E calá non che pasa eso, calá nunca. Porque é como se colles a todos e vas tratando de... valos unindo, pero non os... Sí, sí, sí. Vai ser sí, sí. Porque confuso que faz, vas llegando volta ao fuso e ca outra man vas ao lado contrario, con cual faz un comunal, vas un trenzado, sí, unha especie de trenzado. Se van enroscando. Sí, sí, sí. E despois de tecida a manta, de feita a manta no tearco, alá esa, con eses fíos todos que se enroscaban e se facían os novelos, despois do fuso, metíase nunha paratilla así, e que está na capela de maravilla. Na o museo da capela, no tráfico da capela, metían as cousinas en unha rueca e fiaban os novelos. Que ainda tiña así dunha ou outra, iban pasando o chisme, facían os novelos, uns atillos. E con eses atillos iban a tear, e non tiraban, non facían, trenzaban. Trenzaban o floso por cada lado, como é que tuve. E trenzaban o floso para despois que non tuvese e se desviara. Se encollera demais. Bueno,
Gracias.